E Boiro acenderá as súas luces de Nadal o venres. Este ano a encargada de primeiro botón será Daniela Otero, veciña do municipio que ten unha enfermidade rara. Tamén terá a súa parte solidaria, xa que todo o recadado co chocolate con churros irá para axudar os custos dos tratamentos de Daniela. Esta semana as rúas de Boiro brillarán coas súas luces de Nadal. Este venres o Concello acenderá o seu alumeado, acto previsto para as 8 da tarde. Cada ano colaboramos con algunha causa solidaria, con algunha asociación que fai o encendido, que lle facemos a conta atrás e prema o botón dese encendido simbólico da Navidad. Este ano queremos facelo con alguén moi especial, con unha veciña do noso concello, pois que ten unha enfermedade rara que agora nos vai a falar súa nai dela e queremos que este encendido de Nadal o faga a nosa veciña, a nosa querida Daniela. Daniela Otero sofre unha enfermidade rara tan inusual e que non ten nin nome. Unha mutación genética e que cursa cunha hipotonía e cun retraso a nivel psicomotor, non pode nin falar nin andar. E nada, necesita axuda para todo. Precisa tamén recibir un tratamento específico polo que ten que viaxar cos seus pais para poder recibilo. Vamos a Madrid un par de veces ou 3 ao ano a unha clínica, a unha fundación Unipace, na que ali ten piscina, ten un exoesqueleto que axuda para poder andar e fai fisio todos os días 3 horas diarias e despois a maiores tamén aquí en Galicia tamén vai a outro centro en Coruña e outro centro en Ribeira, a parte das horas que nos dá o Sergas. Bueno, pois se me axudan en plan para costear algo as súas terapias e os seus viaxes. Para chegar ao seu gran tarea, o Concello e a Agrupación Turbina impulsan unha chocolatada solidaria. O vindeiro día 5, como ben acabo de decir, é o encendido de luces que premará Daniela ese botón, pero ademais imos a ter un chocolate con churros que venderán os voluntarios do Grupo Turbina, que xa sabedes que sempre colaboran con nós este día tan especial da cultura solidaria. Venderemos chocolate con churros, como ben digo, e todo o que se recaude en esa venta vai a ser directamente para poder costear ou axudarlle ao que se poda a Daniela. E ao longo do Nadal desenvolveránse máis actividades nas que a veciñanza poderá facer as súas achegas para axudar a Daniela e a súa familia. O día 14, o día 21 e o día 28 de decembro hai os festivais de Nadal no pabellón da Cachada e tamén poñeremos á venta eses días chocolate con churros ou con rosca para que todos os asistentes a ese festival, que sabemos que vai moitísima xente porque bailan os seus pequenos e todos os abuelos e a familia vai a ver eses festivais, pois dende o Concello vamos a poñer chocolate ben con churros ou ben con rosca para que podan mercar tamén un precio simbólico e toda esa recollida de cartos que se faga vos vai íntegramente para poder axudar, en este caso, a María e a Daniela. A Concelleira de Cultura destacou a solidaridade dos boirenses, sempre dispostos a arrimar ombreiro cando sexa necesario.